Hoxe imos coñecer da man de Sergio Vega 5 posturas do noso día a día que podemos correxir para mellorar a nosa calidade de vida. Cal é ese primeiro hábito que hai que correxir? Pois mira, un moi importante é como cargamos as bolsas da compra. Colle unha destas bolsas, colle esta amarilla. Está un pouco pesada. Vale, agora colle esa rosa de aí. Esa. Diría que nesta hai polo menos unha garrafiña de auga de 8 litros. Sí, é uns cuantos kilos de carne tamén. Agora ponte a camiñar. Unha persoa con pouca forma física vai a ir totalmente inclinado. Vale, agora vamos deixar esa amarilla e colle esa outra rosa que é do mismo peso. Esta é a compra do día. Exacto. Ya teríamos dúas bolsiñas da compra do mesmo peso. Home, agora outra cousa. E agora, como deixas as bolsas de compra no chan? Ti como as deixarías? Eu... Bueno, eso podémoslo mellorar un pouco. Sí? Sí. Vas a baixar o peso flexionando as pernas. Unha sentadilla de toda a vida. Vale. Estou mirando aquí a ver que algo che teño que preguntar agora. Pois eu creo que tens que mirar outras cousas tamén. Tens que mirar de colocar ben as cervicais que vas a acabar con elas moi mal. É dicir, esta é outra postura que temos que correxir. Correcto. Esa postura na que estabas é o peor que podemos facer para a nosa zona alta da columna. Que curioso, que facemos para correxilo? Vamos a tratar de, se utilizamos teléfono móvil, que a mirada sea ao frente, levantar un pouquiño máis. E agora colocáchesme así porque a terceira postura que hai que correxir ten que ver con isto, non? Co posto de condución, ten. Vaya Ferrari teño, Vamos colocar as cadeiras un pouquiño máis atrás, pegadas ao ángulo do asiento. Que o volante nos queda a altura dos sombreiros. Vale. A ver, David, relaxa, tome, baixa unha e baixa tamén o volante. Vale, que vai moi perfecto. arriba. Para iso, ou ben subir o asiento ou baixamos o volante. Cuarto aspecto que hai que correxir. Con que ten que ver? Pois ten que ver coa postura que tes ti agora mesmo. Con estar de pé durante moito tempo. Vamos a buscar a maneira de que poder, polo menos, sentarnos 5 minutiños. Ou mesmamente facer unhas sentadillas. Vale. Facemos unhas sentadillas O simple aquí. feito de Cambiar estar de tanto de pé, posición. De baixar e volver subir, Eso vai nos axudar un montón. e imos xa coa quinta e última postura que temos que correxir, que ten que ver con dormir. Agora vamos a utilizar unha que nos ocupe este espazo do ombreiro á cabeza. Entón vamos a poñer unha un pouco máis grande. Esta postura ainda podemos mellorar un pouquiño máis, poñendo outra almofada entre as rodillas. Bueno, e así estaría perfecta, David. Así dormes como un bebé. Pois estes foron os 5 consellos. Boas noites.